percorridos das dúas probas, adosado, que é a baixada do Riume, vai ser un percorrido similar ao do ano pasado, que é a saída na playa fluvial de Ouviña, con un percorrido de descenso hasta a ponte de Barrantes, aí hai unha ciaboga e o ascenso cara coa meta nas instalacións do club, é dicir, un percorrido de 7 km, coa saída tipo sella, é dicir, saída coas piraguas na orilla, e que sair correndo os deportistas, coller a piragua correr. Pois un dos deportes élite daqui deste concello. Entre todos, con ese traballo, con ese esforzo, pois o que fixeron é crear unha entidade deportiva, o piragüismo náutico aquí en Ribadumia, pois que hoxe é un referente xa non solamente a nivel local, senón que é un referente a nivel nacional e un referente a nivel internacional. Que hoxe teñamos aquí campións de Europa, pois responde precisamente a un traballo que se fixa ao longo de moitos anos. Estamos falando en torno aos anos 70,